O equipo chega ben, chega en bo momento, non? Despois de conseguir a primeira vitoria fora da casa, chega creo que un bo momento anímico, sobre todo cas ganas de volver a gañar, non? De volver a gañar nas Eiroas, de seguir este bo momento e de prolongalo o máximo posible. En principio contamos outra vez con todo o plantel, vamos a ver mañá na última sesión, pero se non hai novedades, pois estamos outra vez, ou están todos a disposición do que eu decida, e a semana foi unha semana boa, non? Foi un impulso, creo que anímico moi grande para o equipo, gañar en un campo tan complicado como Anexo de Butarque, creo que na semana pois eso sempre se reflexa, así que estamos nunha boa liña a todos os niveles, vamos a ver se seguimos así. Ten ingredientes bons, pero sigo pensando que temos marxen para mellorar bastantes cousas, non? O que pasa que é certo que estamos dando un bo nivel, sobre todo que o equipo, parece que cada vez medra un pouquiño máis, non? A mí me gustaría a veces que fora máis rápido, pero tamén sei que eso é moi difícil, pero mentras sigues medrando e sigues evolucionando, está moi ben ir sacando resultados positivos, non? Porque, reforzan a confianza de todo o mundo, non? E o principal é o dos futbolistas, non? Que son os que ao final, si creen no que traballan e no que fan e o ben reflexado con resultados, pois todo é máis sencillo. Creo que desde o principio se deron conta deso, non? É certo que os resultados ao principio non eran con victorias, pero nos demos conta no primeiro partido de Liga que competimos moi ben e que, aquela inferioridade non nos deixou plasmar hasta o final do partido as boas sensacións que parecía que tiñamos. Creo que no seguinte na casa tamén estuvemos moi ben e non gañamos, porque a definición ese día nos fallou, volvimos a competir ben en Salamanca. Eu creo que o equipo sempre está dentro dos partidos, non? Con mellores e peores momentos, pero sempre está competindo ben nos partidos, non? Agora a maiores, temos o acerto, outro día falábamos de poñernos por diante no marcador, non? E de facelo dúas veces, non? O equipo nos momentos que estuvo por diante, está claro que sin prisas e sin ese agobio, está moito mellor. Que os futbolistas se creesen xa dunha vez, non? Que son desta categoría e que non, si damos o 100% non somos uns máis da categoría, non? Eso que eu creo que deben de ter moi presente, pero hai que dar ese 100%, hai que darlo na semana, hai que darlo na competición, hai momentos complicados dentro dos partidos, pero por eso hai máis nivel aquí, non? E por eso nos exixa a todos un pouquiño máis, pero eso non ten que ir unido a ser cobarde ou a ser ter demasiado medo a rivales, non? Sino que ten que servir para acicate, para saber que tens que facer as cousas moito mellor, pero que se as fas tes capacidade para ganarlle a calquera, e o equipo creo que se vai dando conta deso, e cada vez se solta un pouco máis e cada vez parece que está un pouco mellor. É un equipo moi novo, moi xoven, debe ser, supoño que co Leganés, que é o filial que hai na categoría, creo que é o equipo máis novo, non? Unha media de edad moi baixa, chavales de moita calidade, de talento, que teñen tamén moi bo pé, que teñen moi bons momentos nos partidos, teñen outros que non son tan bons, probablemente por esa xuventude, pero un equipo de calidad, que vai a propoñer fútbol, que vai a propoñer ser protagonista, e que ten a idea de xogo moi clara. Creía que é un equipo que quere xogar sempre, non? Que é un equipo que é moi difícil velo xogar en largo, que se asocian por dentro, que teñen moitísima mobilidade dentro do terreo de xogo, un equipo complicado de frenar, tamén ten os seus puntos débiles, por suposto, como nós, pero é un bo equipo que a mí particularmente as veces que o vi me gustou moito. Partidos que vas a ter un rival que moitas veces vai a querer ter o balón e que cho vai a ter, e tens que saber en que momento de partido estás, non? É dicir, cando podes dominar ti, se non podes dominar, como saber defenderte, onde saber defenderte, non ter esa prisa, ese agobio, non? Porque a veces pode ser dominado, pero teño claro que se somos capaces de ser nós os dominadores e de xogar en campo contrario, onde creo que nós nos encontramos moito máis cómodos, tamén sei que o Palencia vai a sufrir, non? Entón, vamos a ver se hai que estar ben para facer esas cousas, ter o plan de partido moi claro, despois amosalo aquí, non? Porque está claro que o rival tamén ten o seu plan e que é un bo equipo e que é complicado, ao mellor a veces, levar esos durante os 90 minutos, entón hai que saber adaptarse a
a cada parte do partido. Que se nota que hai man de adestrador que leva tempo, non, traballando no clube, supoño que con moitos futbolistas do plantel, non, polo que fan, polos mecanismos que xa teñen, porque a idea parece que está moi automatizada, moi interiorizada en todos os futbolistas. Bueno, eso sempre é unha ventaxa, non, para empezar a rendir ben, para ter moi claro o que queres facer. Normalmente, bueno, pois acorta moito os camiños para chegar ao bo rendimento, non? O equipo ten moito marxen de millora, non? A mí me gustaría, sobre todo, que durante o partido superamos detectar ben en que momento do partido estás, non? O que ti queres facer, se eres capaz de conseguilo, se estás un pouco a veces pois ás pensas do que está facendo o rival, entonces ti tens que adaptar outro tipo de posicionamento, outro tipo de actitud, non, durante o partido. Me gustaría que o equipo en eso sexa capaz de amoldarse ben, non? Porque me parece que en estes partidos desta categoría o que estamos vendo é que dentro dun mismo partido pasan moitas cousas, non? A veces estás ti moi ben durante 15-20 minutos, de repente podes encaixar, podes pasar momentos en que che costa salir do teu campo, momentos en que estás dominando con claridade. Bueno, entonces hai que saber adaptarse a que non hai un guión solo do partido e que nos vai a salir do minuto 0 ao 90. Estamos vendo que non é así e creo que é moi importante adaptarse a eso. Aquí hai tradición de domingo, non? Pero bueno, este ano temos que amoldar un poquinho todos a este cambio da nova categoría, que nos trae ter que xogar, bueno, máis sábados dos que estábamos acostumbrados, pero bueno, ao final tamén ten o seu aliciente, non? O importante é que a xente veña, que este, bueno, co equipo, que sempre vamos a necesitalo porque non é fácil ganar partidos de forma doada aquí, o sea que necesitamos que estén aí, que apoyen e que vexan a un equipo, bueno, pois competitivo e que se sintan orgullosos do que ven, non? Ahora aquí non perdemos, sería, eu creo que moi importante, sería un paso, eu creo que outro pasiño máis importante, ganar outra vez na casa, non? Creo que nos daría, bueno, esa confianza, porque ademais temos dous seguidos agora nas Eiroas, entonces que nos dé ese plus que buscamos, non, como locales.